Boiro inicia o pago dunha parte das axudas do PEL Reactiva, que concede a través da Deputación da Coruña. Están destinadas a empresas e autónomos que resultaron máis afectados durante a pandemia. En total serán 170 achegas, que suman máis de 334.000 euros. Se van a beneficiar 170 empresas, bueno, con un montante total de 334.000 euros que se dividen en tres grupos. O primer grupo son 151 beneficiarios, son autónomos e empresas, daqueles que empresas que tuveron que cerrar, e se monta a 297.500 euros. O segundo grupo son os que tuveron unha reducción na facturación do 75%, que son 14 empresas e que van a recibir 24.000 euros. E o terceiro son os que se tuveron que acoller ao ERTE, que son 5 empresas, e a cantidade son 12.500 euros. Segundo informaron fontes municipais, as solicitudes presentadas foron puntuadas segundo os criterios establecidos nas bases, iguais para todos os concellos da provincia.